Así que te achegas á igrexa. A igrexa non é unha gran cousa. É bastante menudiña, pero bueno, é un dos edificios máis grandes desta aldea costeira. Está en bastantes boas condicións, ten unha campa grandeciña e hai algún feligrés e feligresa por aí. Nunca imaginarías que ofrendas do mar levan, pero hai ofrendas. Peixe. Sí. Pero parece que é algún tipo de procesión, algo así de festividade, ou é a misa regular? Agora mesmo parece que están máis ben organizando. Están como preparando todo, cestas e ofrendas que asumes, vale, porque as están metendo en cestas grandes que as van a mover. Vale, pois eu me achego por aí a botar un ollo, pois en principio como calquera que está de visitante va a, turisteando. Bueno, pues, é interesante. Realmente Charles está verdaderamente eh, entretenido, entretido, interésalle o das lendas. Entón, pois, todo este folclore, pois, me mola. Así que está aí. Curioso. Como te quedes aí parado, te van a empezar a empaquetar peixe para quejar das caixas. Vexo o parco. Sí, andaría por aí axudando e falando coa xente. Pois me achego. Boas, que tal? Oh, boas. Coñecémonos? Estás muteada. É que estaba buscando o meu nome. Charles. Charles, pero quería presentarme con meu apelido, que era un Courtenay. Courtenay, vale. Courtenay, no sé pronunciarlo. Courtenay, que suena... Marcos o apuntador. Under the skin. Vale, ya estoy. Lo tengo. Pero son Charles Courtenay. Veño de visita a ver a festa do mar. Ai, contáranme que viña xente nova a ver o das festas, pero non mo cría. Pois benvido, que alegría. Moitas grazas. Que é o que andan a facer aquí? Bueno, pois ao parecer comentáronos que probablemente Bonnie se anime a facer a celebración das festas do mar esta tardiña, esta noite, así que estamos preparando todo. En que consiste esta celebración que vai facer Bonnie? E a festas do mar, pois haberá cánticos, bailes e logo levaremos as nosas ofrendas e tamén recolleremos as que nos ofreza o mar. Pois é curioso, levan moito tempo preparando isto? Claro, cada ano é o máis importante do ano. Non é que esteamos sempre aí, pero sempre o temos na cabeza. A verdade é que é interesante. Eu teño, bueno, son o que podería chamarse unha especie de estudioso das costumes locales. Pero non é unha persoa de fe. Sí, unha cousa non quita a outra. Da mesma. É que hai algunhas persoas así que non siguen a fe e están moi perdidos do rebaño. Ai, sí, pero como? Ocurre por aquí? Só pensaba que todo o mundo da zona era bastante creyente. Ah, non, aquí todos creemos. Ah. É moi importante a fe, porque dende que facemos as festas do mar, a fortuna nos sorrí. Sí, se me contaron, bueno, a verdade é que non sei cal será a súa opinión da... A historia que me contaron era que había como unha celebración da victoria sobre as criaturas marinas, algo de Kelpis ou algo así. Non sei se será unha lenda ou se hai algo de verdade aí, non sei se... Interésame moitísimo o tema. Non terán por aí algún tipo de non sei, registros antigos destas cousas que son ter nas igrexas, porque vos os
o persoal da igrexa son os verdadeiros guardiáns das tradicións e do saber popular. A ver, esos son lendas. Quero dicir, nos non nos deixamos levar por iso. O que se celebra nas festas do mar non é a victoria sobre un kelpie, iso non Xa está imaginaba eu. Que entón o que se celebra nas festas do mar? o noso respecto hacia o mar e o agradecemento que comulgamos nos por todas estas boas mañás de pesca, por todo o que nos provee. E agradecemos moito a ausencia de grandes tormentas. Pero entón é unha ofrenda a Deus ou... O mar. Xa se intenta poner cara de póker, pero a verdade é que todo isto está soándolle un pouquiño herexe demais. Como que sinte a corda no pescozo, como unha lembranza do pasado reciente na que o de non creer na religión pura e dura tiña consecuencias. Entón está, bonito. E o disfraces tamén son para a celebración? Non son disfraces, son traxes. Perdón, os traxes. E que representan? Pois cada quen trata de facelos como se sinte máis cómodo co mar. Sí que é certo que ao final varios son semellantes, pero sobre todo os cativos se animan con cousas creativas. Xa sabes como son. Sí, por suposto. Pois está ben, non sei, non ten bueno, a verdade é que como son novo na vila, non sei se hai algunha biblioteca onde se poda, bueno, pois consultar este tipo de historias, ou non sei se vos garda os rexistros quizáis no concello. Porque estou documentándome para escribir un libro pois de todas as costumes das vilas das Highlands, que, bueno, pois son maravillosas e creo que merecería a pena que todo o mundo alén, pois en toda a Gran Bretaña puidera consultar, coñecer a sorte que temos nestas zonas de disfrutar da natureza así. Se me permite unha recomendación. Ás veces é moito máis fermoso cando se escriben estas historias deixando un espacio ao misterio e que non se explique todo tan claramente. Ás veces os libros nos enganan. Só hai que seguir o camiño da fe. Non temos unha biblioteca aquí, pero supoño que podería falar coa xente, pode ser que algún teña os libros. Pero sí que é certo que hai pouco un visitante que agora non se atopa entre nós. Pediu tamén varios libros, así que é posible que xa non os teña a xente. Cando el volte poderá pedirllos. A quen, perdón? A Tomás chamábase, pareceme. Que é un dos encargados da festa? Ou... Non, é un home que chegou hai un tempo e empezou a integrarse, pero parece que marchou. En teoría iba a volver. Hai quen cree que xa non, hai quen cree que sí, pero, bueno, sabendo que ten libros emprestados, supoño que volverá para devolveros. Pois sí, porque está moi feo o de deixarse ser material de lectura ao pobo. Certo que sí. Ademais, eu creo que algo máis o agarraba a este lugar, ademais dos libros. Así é? Por que pensa isto? Cito, secreto de confesión. Entón. Claro, para adorar o mar sí, Deus nada, pero para isto sí, non? Que traidor. Pois nada, voltarei a non sei, pasear pola vila e, bueno, estas celebracións pola tardiña, sen dúbida estarei por aquí. Por suposto, e animamos a que prepares un traxe para acudir ás festas.
Así poderás documentalas ben. E onde podo conseguir unha traxe? Terás que facelo, e como ti sintas o mar. De acordo. Misterioso. Vale. Aí con Dios, meu señor. Con espíritu, sí. Vale. Pois estabades todo o mundo por aí espallado. Non sei se quedastedes para comer. Hai, o sea, podedes toparvos porque estades preto algún. Sí, creo que Marcus e máis eu estábamos relativamente preto. Sí, porque eu creo que dixera que iba a ir á igrexa, pero xa non me acordo, entón si estaría por aí preto. Sí, eles andaban pola costa. Así que vos podedes topar de packs de 2 ou vos podedes topar os 4. Non sei se quedastedes para comer ou... A verdade Pero- que nos separamos un pouquiño. Sí, pero Autólogo. Como deu. entendo que faremos varias recadacións de información en momentos Sí. clave, como podría ser na Aquí comida. que atope libro escapa e o resto quedades fatal. Sí, igual non sei se falamos de cear, pero penso que para a comida igual tamén estaría ben. Eu chegarei cando este a marea alta. Aparecerei eu por aí un pouco máis tarde. Abe toma o seu tempo para volver, vai paseando por acantilados, sentindo o vento, moverlle os cabellos, e nada, pensando así nas súas cousas e tal, e o se toma con calma, en plan un paisaxe precioso, está todo nublado, e o sol fai así como, non sei, os colores guais do inverno. E nada, supoño que ao chegar o pobo diríxese á taberna, onde xa estará por aí algún dos meus compañeiros presente. E, bueno, supoño que cando estabas polos acantilados, probablemente Marina veu a túa beleza mentres o teu pelo ondeaba coa brisa. Estabas ensimismada coa paisaxe. Non sei se chegaría a ti nese momento ou xa te vería na taberna. Probablemente se a vexo dende lonxe faga un mojejei. Non un mojejei como tal, pero basicamente unha chamada de atención sonora e alta con voz potente. Aí sai a voz de Poli, megáfono integrado. E levanto a mirada e che veo aí no alto daquela loma. Eu así, ando por aquí. Ese sorriso en plan esvaécese, volvese cara seria de esa fachada de cara aos demais, en plan achégome onde estás. Vaya, Como... se chego, sabe, non digo nada. Que tal, Marina, como foi a Non mañá? penses que saquei moito. Fixen amigos, eso sí. Parece ser que debo un baile na festa. Hai que joderse. Eu inclino o meu corpo un pouco para chegarme á túa orella e digo, pois eu conseguín unha invitación para cenar cos Wilson. Interesante. Se non foi unha das familias das que falou Marcus? Si, unha delas. Eu a verdade é que non sei de que familia ou de onde eran os rapaces cos que me topei. Ten cun rapaz pequeno a súa irmá maior. Pero sabes esa sensación de que se fas demasiadas preguntas podes perder a xente? Como que tes que saber hasta onde chegar. O rapaz había que falarlle moito en metáforas de neno e a rapaza estaba moi a velas vir. Entón non sei de que familia era. Pero bueno, parece que lle caín ben o rapaz. Pensa que son a raíña do mar por como me chamo. Tu supoño que ir pouco a pouco a modiño e tratando de gañarse a confianza da Da veciña. xente. Sí, teño que conseguir corda. Estuve vendo aí un pouco os acantilados e eu penso que hai aí unha metedura pa dentro na que me podo asomar. Sigo ca teoría de que pode haber algo aí, sexa porque as olas o levan ou... Teño que quitarme da cabeza vendo que non hai nada. Poderíamos organizar unha excursión. Esa zona que atopaches que por onde celebran fan esta celebración. Non é lonxe. Se alguén caera non me extrañaría nada que rematara aí dentro, co oleaxe. Unha boa batida contra esos penedos e ala fuches, ainda que seguirás vivo. Pasa que de facelo hai que facelo rápido, porque aquí sube a marea a unha velocidade inaudita. Sí, haberá que medir o tempo que contamos.
É unha das cousas que estou facendo. Genial. Pero bueno, vexo que ti sacaches un pouco máis que a min. Eu sinto-me aínda un pouco flotando nas miñas paranoias persoais. Todos temos un pouco deso cando é unha constante nos membros da organización. Ao mellor vou necesitar a túa axuda. Depende de cando fagan a festa. Non tens máis que pedirlo. Como dixeron, a festa fana cando o mar o pide, así que tampouco temos unha data. Tanto podría ser mañá como dentro dunha semana. Entón, basta que os rapaces sexan dunha familia que nos poida interesar. A ver se me entero. Eu mellor necesito un traxe. A non ser que me valgo de Tomás. O mellor necesita un arreglillo tal, pero se me teño que colar na festa, está aí esa posibilidade. E non Porque estaría sí. de máis facer traxes para todos e bueno, o mellor para Marcus un que teña a boca pechada, non sei. Un bacalao ou... Que levo bozal hasta aquí. Sí. Bueno, mira, moi mal os miramos así de primeiras, pero sacou un montón de información case sen facer nada. Sí, teño que recoñecer que o seu método é bastante efectivo. Deberíamos voltar, o mellor o resto xa están de volta. Estaría ben xontar toda a información. Eu teño algo de fame. Vale. Ides volvendo por alá pola zona da igrexa e toparíase Marcus que ia hacia ali e estará Charles fuxindo xa para non axudar a carrexar peixe. Charles, que pasa? Has descubierto algo? Pois estou así como afastándome un pouco para que non me salpique o peixe a descarga. Non moito, a verdade. Un pouco hermético o señor párroco. Decía que, bueno, que a historia esta do batalla o de vencer o Kelpie non son máis que lendas e que, pero por outro lado parece que adoran o mar, cousa que se John Dee estivera o tanto, pois igual crecía o número de axentes de Dee, porque parece un pouco herexía. Pero bueno, non sei, igual temos que conseguir un disfraz. Eu estaba pensando, crees que me podería conseguir unha rede antiga e a poño así como se fora unha saya, unha especie de túnica que me sobresaia a cabeza, porque senón pois non vou poder ver. Cando dis que nos vamos a disfrazar, iluminan somos hoy. Digo, a ver, os dos párrocos sempre é o de ser herméticos. E falar, como le chaman eso, que cando algo vai para arriba, fai unha curva e baixa de novo. E iso é parábola. É que sempre tes a palabra que sí, claro. O dos Kelpies é fantasía, pero que teña que vir un señor sagrado aquí a salvarnos, iso está ben, non? Sempre están igual. Unha cosa interesante que me dixo é que, bueno, coñecía a Tomás, o bo Tomás que estaba tan interesado no folclore e que colleu libros e que por eso non me podía deixar nada porque os te Tomás. E que confesoulle algo, pero non o podo decir polo segredo. Interesante. ¿Crees que Tomás antes de volverse tarumba quiso aferrarse á religión? Ou quizáis porque estaba tarumba. Entón o Tomás tarumba, diríalle algo cura. No barco non me dixeron máis que iso, que era un bo traballador, que sempre viña a súa hora, traballaba máis que a ninguén, si bla bla bla, hasta que un día empezou a comportarse de forma extraña e por outro desapareceu para sempre. Bueno, pois non sei se as nosas compañeiras conseguirían algo máis.
E non sabe nada do Kelpie. O Calmestrano. O sea, xa... De verdade, non hai ninguna familia asociada á captura do Kelpie. Non hai nada, simplemente unha historia de que se capturou e listo. Xa está. Sei, quizáis en algún momento se burlaran de quen falaba do Kelpie dicindo que eran, pois non sei, historias das que contas os cativos ou non sei, a verdade. Pero se hai un libro, hai testemunha. Pois eu penso que debería. Pero voltando da rede, eu penso que che podería conseguir unha rede. Sí, pois mira. E ti de que vas disfrazarte ti tamén? Deberías, non vou ser eu só. Ai, por min vale. Pero teño que pensar como. É do mar. A mí daseme mellor as flores. Bueno, podes facer algo con algas. De eso seguro que aí pegados aos botes atopas un montón. Pareceche que nos acheguemos a alguna taberna destas a tomar un pequeño refrixeiro? Hai máis tabernas que unha? Pregunta. Só hai unha. Esas tabernas se ve o letreiro só a taberna. Vale. Seguro que Yves e Marina estarán a chegar sendo como Marina tivo que conseguir un montón de información. E máis, eu non sei se xa encontraría a Thomas. Pois pode ser, pero se así, pois a disfrutar da festa, que polo visto pola tarde se pon máis interesante. Pero xa sabes cando é a festa? A min dixeronme que cho di o Mar. E a mí o Mar non me fala. Dijeron que pola tardiña hoxe. Vale. Pues vamos á taberna entón, a ver que nos contan elas. Vale, pois efectivamente iredes chegando por parellas, máis ou menos vos identificaredes facilmente, porque todo o resto cheiran a peixe e vos non tanto. Madre mía. Se vos vai quedando un pouco cheiriño, Este como inmunidade de grupo. Sí. A quen este atendendo direi, poderíamos tomar algo para almorzar? Sí, claro. O que queirades. Ovos? Pois mira, Con que peixe? Ovas de peixe. Xa. Unhas xouviñas. Non estaría mal. Bueno. Pero Vale, pois ela vais a cociña a preparar todo e vos trae mentres os refrixerios. Unha cervexa, por favor. Eu coido que nos poríamos nalgúna mesa que, aínda que chamemos a atención porque, bueno, pois somos os forasteros, que máis ou menos podamos falar relativamente con calma. xa estamos os 4 xuntos. Sí. Dime, Marina, onde estaba? O que? Tomás? Non sei. Vaya, apostar a todo por... Sí, tiña moitísima fe en ti. Non... Pero bueno, entendo que estás a nada de atopalo, verdade? Vos pensade que as cousas se fan así? Non, pero... A verdade, sendo unha xente da autoridade, pensei que terías acadado máis canos. As xentes da autoridade hai de moitos tipos. Estás confundindo os axentes da autoridade cos detectives. É certo. Bueno, vale. a posibilidade da xuventude. Tiveches sorte coas vosas pesquisas hoxe? Hai unha sorte de cova que quero explorar. Quero quitarme de arriba a posibilidade de que caera ou o tiraran. Cantilado. Gústame.
ponse así como un pouco nervioso, este acantilado como de perigoso, para... Quen ten que ir? A ver, eu, en cando consiga a corda, poda atinar ben co inicio da baixada da mareeira. Ou sexa, pero a Creo idea que... non é tirarse do acantilado, é ir por No, baixo. Eu creo se pode que... por baixo. Mellor, pero poderías- mellor cunha corda. Sí, eu quedarei arriba asegurando a corda. Hai que poder sair se me pilla a marea. Non quero ser un corpo máis batido aí. Por suposto. E nada, pues... enredaronme bastante un par de rapaces. Pasa que non sei de que familia eran. Por certo, a festa parece que comeza hoxe, Oxe, xa, pola tarde. os rapaces non dixeron nada. O de que o mar o di é instantáneo, parece ser, que non se enterou ninguén, ou que... Pois o mellor que podo facer entón é subir á habitación e facer uns traxes para todos. Mira, De isto parece verdade? máis elaborado. Os modelos escollerei no eu personalmente, Marcos. Eu pensaba porme unha rede en riba, e xa está. Recorda Eso é. que teñen que inspirar o mar. O luto non inspira o mar. O señor Marcus Charles ten un estilo creativo bastante afín ao meu. Algo sinxelo, austero e que non chame demasiado a atención. E poder coller flores. Do É mar. unha opción. Pois E nada, polo demais, pouco de información. O cura, un fiasco. E ti, descubriches algo? Que estás a falar a min? Non, o único que puiden é falar con unha muller dos Wilson. Moi amable, invitoume a cenar esta noite. Supoño que despois do que son as festas. Non sei moi ben como ir vestida. Se o adecuado sería ir cos vestidos do disfraz ou terei que volver e poñerme, non sei que poñerme. Só teño estos panos de bastos. Esta xente parece, non sei, parece que ten certa oposición na vila. Bueno, Mira, pero... co que cheiran con que vayas coberta de calquer cousa valera. E nada, Eivo o que fai é apurar o que lle queda da cervexa e tira para arriba, en plan para poñerse a traballar en plan modo estajanovista. Non, de feito, pola mañá creo que me dioches algo dunha nota ou algo así que... Xusto che iba a decir que subiras comigo que che iba a enseñar o que topei no traxe. Sí, imos. E digo a Marcus, ves? Vale. Eu, a verdade, ainda non pisei a habitación. Tes que estar reventado. Non dormiches nada? No. Pero estou ben. Bueno. O poder do alcohol. O poder da natureza. É un fígado xoven. Marcos fai a fotosíntesis. Vale, subides todo o mundo á habitación. En canto aparecen pola porta, eu poño unha cara así como seria e digo, non é moi apropiado que dous homes entren na habitación. Tras ese momento, vou sacar a nota. Somos compañeiros de traballo. E acabamos sei. de convidar a compañeira. Ha estado feísimo ese comentario. Pero os veciños, a xente de abaixo que pode pensar? Uns forasteiros con costumes disolutas? Non quero dar esa imaxe.
Vixía Marcus. Estás falando da xente que di que cazou un kelpie. Si, unha cousa non ten que ver coa outra. Perfectamente podemos cazar criaturas mitolóxicas creadas como así, pero as costumes son as costumes. Veña, saíamos un momento para fora. Xa saio. A ver, onde está iso? Abro a caixa e rebusco no pequeno peto escondido para sacar a nota e voume para a porta da habitación. Comprobo que non hai ninguén paseando por aí. Non creo, somos os únicos que estamos usando habitacións, pero eu que sei. Costume. Eso estaba nun dos petos da roupa de Tomás. E ensino o papelillo. Pois o collo, o miro un pouco así ao trasluz, a ver se hai algo que se transparente. Que é o que vexo? Fame unha tirada de investigación ou que teñas relacionado. Tes algo de artes ou cultura? Well. Eu creo que era listo, entón... Crees Teño listo non é Scholar suficiente. of the Occult Bueno, e atención ao detalle. Mas Vale. que podo tirar 4. vale. So close. Ves, non pasaba nada, serán 4 ou 15. Aquí cuánto que hacía se sumaba Os dous máis altos. os dous máis altos, pois 10. Vale, pois botaslle un ollo. Dache a sensación de que aí parece que houbo un intento de pentagrama na que onde debería estar a clave de sol ou de fa. Non recoñeces moi ben a clave que pode ser que están empregando. E dache a sensación como que non se podería chamar pentagrama en sí, parece que ten moitas máis liñas engadidas, porque parece que as notas que intentaron pintar saense bastante a nivel de agudo. As notas máis agudas. Estás muteada. Vale, eu supoño que eu sí que na miña xoventude, pois non sei, se me enseñarían a tocar o laúd ou algo así. Intento como reproducir a melodía na miña cabeza como se estivera na clave de sol. Ten algo de sentido o que incluso podería como tratar de asubiar. Fai unha tirada. De que? De imaginación. Va, 2. So close. Estaba aí ese. Che pitan os oídos da imaginación. Xa. É difícil de todos xeitos imaginarse se son non son os habituais que están nas melodías que escoitades. Pensando na asignación esta que hai das notas en plan de do, e, c, re, e, d, ese tipo de cosas, podo ver como se a melodía forma algún tipo de palabra? Está case borroso, case non aprecias, faltaríanche moitas notas igualmente. Pois non se transparenta nada, ¿no? O trasluz non se ve nada. No, hai borranchos. Temos algunha vela ou algo así? Bueno, mellor, cheiro a nota. Cheira mar. Non cheira a limón nin nada así, ¿no? No. Vale. Pois unha nota. Non sei. Vaya. Estaba desexando que fora algo máis. Probablemente sexa, pero creo que falta información aquí como para ter a imaxe completa. Pois o único que topei entre as súas cousas aí que pudera chamarme a atención son a nota e o debuxo. De todas formas, quizáis teña sentido tela preto, por se, non sei, atopamos algo que
lle dé a explicación. Vale. O vou de levar pantalón sempre e que teño petos. Adiante, pa ti. Non dos petos da chaquetilla, para que non se doble o sentarme. Por onde deberíamos tirar ahora? Pois donde podamos atopar tal vez os libros que estuvo mirando Thomas. Sabemos cales foron? Non había libros nas caixas, verdad? Non topei ningún. Eran os libros de política. Pero teñen a típica bolsillo destes de meter as cosas da biblioteca ou algo, algún tipo de marca da biblioteca? No, son libros bellos, algún probablemente os mides que o mercaron unha cidade ou algo así que necesitaban. Non, Ou que ben, non son. igual son de aquí, pero sería moi raro. Eu penso que a festividade esta do mar darános moitas claves sobre todo o que ocorre aquí, non? É unha cousa moi persoal da vila. Non sei. É posible. Polo momento parece que todo está así, un montón de pezas que non dan encaixado unhas con as outras. E non sei. É como se o libro no debuxo chamara aos peixes. Non fago máis que ter eso dando voltas na cabeza. A ver. Que foi iso que che dixo o cura, Charles? Que eles dan e logo reciben? Bueno, que o mar celebran a xenosidade do mar e o que les ofrece a boa vida que teñen gracias aos frutos do mar, basicamente. Non, unha cosa desinformación. Non Deus, o mar. No, pero eles dixeron que eles dan as súas ofrendas ao mar e recollen Peixe. as que o mar lle devolve. Máis peixe. Pero refirás a máis peixes ou recollerán algo no momento? Que pensas que poden recoller? Iso que non sei. Abe ponse moi seria e di: ese tipo de ofrendas é unha cousa impía e antinatura, e o Thomas acabou sendo ofrecido ao mar. Cousas peores se escoitan por aí. Pois precisamente eso que teño na cabeza, por eso quero mirar a cova. Pero Thomas, cantas festas pasou aquí? Algúna? Ninguna. Entón non ten sentido. Pero non ten por que a festa ser cando se fai o sacrificio. A festa pode ser para agradecer os resultados do sacrificio. Pero... Ten sentido que sexa co sacrificio ou non, ou mellor meteu a nariz demasiado fondo. É que non o sei. Por iso quero quitarme de enriba, pero tal e como decides, todo o mundo fai un pouco a mesma versión. E máis parece que hasta quedou mal por irse. Se lles houbera pasado algo, normalmente dirían: non, foise e non volveu. Dixo que se iba e non volveu, pero a xente parece que como reacciona emocionalmente a que se fora. E iso como que me quita un pouquiño a sensación de que puidera ser o pobo en xeral. Dixe o mellor algo son de moi todos a una? Pero entón ninguén reaccionaría emocionalmente a que xa non este. Uns botan o de menos, outros parece din que quedou mal por irse. Se simplemente quixeran que non se prestara atención ao rapaz, non, pois foi, xa non volveu. E xa está, non habería máis detalles. Abe se levanta e comeza a probarlle a rede a Charles. Bueno, xa imos avanzando. Xa temos un. Ben, creo que parezo parte do mar. Nesta cova, cando sería seguro
visitarla. A marea baixa de hoxe foi pola mañá. Vou intentar ir... Teño que comprar corda. Ahora pola tarde, pero vou intentar estar casi ao amencer. Prefiro ver cando empeza a baixar para aproveitar todo o tempo posible. E que me pille xa a luz do sol por estando case ali dentro. Quero ter todo o tempo e luz posible. Así que, Marcos, non contes pa festa xe comigo. Que madrugo. Pero hai que ir á festa. É verdad. Demo, vou comprar a corda, que seguro que todos os negocios van fechar para poder ir á festa. Eu... Estamos nun pobo mariñeiro, tes cabos. Pero tereinos que conseguir. Non creo que mo regala a xente porque sí. E non te preocupes polo meu traxe. Cando vin, eu penso que no de Thomas collo perfectamente. Eu prefiro ir con pantalón. Que un pantalón leva tempo a facelo. Para min o que vou facer é unha capa, non? Se hai como unha especie de lona embreada destas, así en plan azulona ou oscura, que pareza que me poda poñer así en plan co caperuza e tal, e parece unha mantarraya, unha cousa así. Me original. E Marcus, contame tío que o que fai Eve. Que no fondo non é tan cabrona. É que como non lle deixas entrar na habitación, el vai deixar que ti fagas o que queres. Ti encerraches na habitación na factoría de Eve. Pois non sei. Non sei que... De... Un disfraz destos de atrapapolvos, como se chaman esas cousas, as polveiras? As Unha gaiolas nasa, estas. unha nasa. Sí. Buah, son a fucking NASA, chaval, Dios. Bueno. Vale. Entón, Marina vai a mercar. Iso que non se lle escape. E o resto vos quedades probando os traxes. Vale. Bueno, porque a cova non manda momento, vale, sí. Pois, Marina, cando estás mercando na tenda, ves que se che chega un mozo. Debo ver. E che di, Pouco nada me fixo neso. boas, Boas. ti es a señorita Eve? Hola. Eu? Sí. Non. Ah. E a coñeces? Sí. Ah, vale. Pois que miña nai dixo que a cea estará sobre as 7, vale? Por se pode pasar. E se esa súa amiga, pois podes pasarte tamén. Ai, é a familia que invitou a Iva a cear. Sí, son un dos fillos da familia Wilson. Ai, encantada, son Marina. Un placer. Eu son Comentou no antes. Disculpa, o seu nome? Alec. Ai, hola, Alec. Pois xusto entereime do de que tiña cea porque non sabía se iba directo do baile para ali e entonces se iba coa mesma roupa ou se pasaba a cambiar. Por eso me enterei do de que tiña cea. Bueno, miña nai dixo que era moi guapa, así que supoño que co que vai a estará ben. E logo se dá conta de que acaba de insinuarche que estás guapa, entón se pon un pouco colorado, deixa pasar un pouco aire e sigue. Sí, é que Bonnie, ao parecer dixo que as festas do mar van a ser esta noite, entón imos a facer como unha comida lixeiriña e logo xa imos todos hacia ali. Pois case para non perder o tempo que vaya xa co propio traxe do baile, porque senón váisenos a noite. Sí, claro, o que lle sexa máis cómodo. Nos estaremos xa preparando un pouquiño todo, agora estará todo o mundo intentando prepararse para as festas do mar, é o momento máxico de Bonnie. É o momento de lucirse. Así é. Vale, pois avisarei aí, moitas grazas. A ti?
Por favor, non te esquezas de dicirlo, senón miña nai despois. Non, daqui vou xunto a ela. Vale, graciñas. Vémonos na De- festa. Ata logo, de nada. E Imos mercas a corda coñecendo sen a familia por trozos. problema. Sí. É numerosa. Abúrrense moito. Vale, pois non sei se collerías unha corda longa, fornida, ambas, deixate todos os cartos aí porque vai a tua vida niso. Vida non hai máis cunha, carto xa toparei máis. Ou traballarei por eles. E unha corda sempre é útil. E se fan falta máis pequenas, córtase. Vale, pois pillas unha a máis resistente que atope, se ven longa para atarte ben. Estás xa lista? Ou queres mercar algo máis? Necesito levar, por si acaso, a cova máis profunda do que penso debería mercar algo para ter luz. Vas Algo que pillar me un sexa farol cómodo. ou algo? Sí, Vas algo que me aquí sexa cova. cómodo. Vale. Pois claro, se non ten nada máis cun oquiño así, pois vou ver todo, pero basta que se meta para dentro e boas tentas. Así que algo de luz, sí. Coller un farol de aceite, algunha vela, pero iso, bueno, se metes dentro do farol. E a antorcha, pero supoño que preferirás algo máis protegido. Sí, un poquinho máis protegido e que precise menos mau e menos equilibrio. Vale, pois entendo que colles unha lámpada de aceite Sí. e xa estás co teu pack de exploradora de mazmorras. Así que volves Vou facendo co teu... callo. Sí. Sí, e vou avisar a Yves de que xa coñecemos un membro máis da familia. Yves, traeme un recado para ti. E logo? Topeme un dos rapaces da familia. Un tal Alec, non sei se... Bueno, supoño que non chegaches a conocelo porque pensou que eu era ti. Só falei con unha dona. Porque sei que como a festa é ao final tarde-noite, que están para comer lixeriño e que a cea será 7. Estupendo. E que podo ir eu tamén. Oh, moito mellor. Pero non sei se me Sabes apetece. o... Todo dependerá de como salga na festa. Se vexo que se pode sacar máis información indo as dúas, pois vou, senón perdereime por aí. Se che soy sincera, prefiro ir acompañada. Podo entendelo, pero entende a miña postura tamén. Dependerá de como vaya saindo isto. Ao final, vimos o que vimos. É comprensible. Xa teño todo para mañá. E jardo na habitación a corda e a sorte de candil. Vale. E o resto de despensa do que ides facer esta tarde antes da cea? Pois a verdade Se que non. teño algún tempo, un par de horas ou así, o que vou facer é chegarme ata a igrexa e ver, porque aquí que religión teñen as... Porque históricamente non tengo moi fino. Son evangélicos ou anglicanos ou católicos, non? En Escocia eran católicos, non? Ou éramos protestantes? Protestantes eran os de... Bueno, non sei, o que quero ver é se teñen os típicos votos que poñan as igrexas en plan tipo barcos, en plan para a xente que vai ao mar para que todo vaya ben. E ver ese tipo de movidas, a ver se veo algo que me chama a atención. Ai, pois que ibas a poñerlles aí un candil encendido para ter sorte no día. Vale, pois se vas por aí, haberá menos xente cando foi Charles, pero ainda hai xente recollendo, deixando todo bonito, e si que hai pois algunha simboloxía relacionada co mar. Non hai representacións pintorescas, tipo criaturas mitolóxicas ou calquera cousa fora do normal. O máis parecido a iso pode ser algunha onda do mar que sexa antinatural, pero non ves unha criatura debuxada.
Nada, pues unha vez que acabo de dar o paseo pola igrexa, fago o paripé, sento a facer que rezo, porque no fondo é unha tea total, entonces, pois nada. E Pois se logo, che chegarán outras mulleres a rezar contigo en prol das festas do mar. nada, pues en canto paso un tempo prudencial do que nadie sospeite, levanto e marcho dai como alma que levo de año. Xa, así sabes ti da igrexa. Vale, pois Yves saca a súa vena relixiosa antes de ir á cea. Charles está aí desconectadísimo, así que Marcus, ti tes algún plan? Vas a aproveitar para dormir? Eu... É que non me acordo. A biblioteca foi alguén. Hai biblioteca aquí. Non hai. Pois preguntaría onde podo conseguir libros. Pois en principio estaría a xente nas casas, a xente máis culta. E onde se atopa xente culta? Pois se che din hoxe estarán na festa do mar. Vaya. Pois voume buscar plantas e así que hai por aquí preto. As que me gusto vou gardando, outras vou decorando a NASA. Para darlle algo máis de vida. Vas a ir disfrazado xa. Eu asumín que a festa vai ser disfrazado desde cero. Ti xa vas todo o día, así vas insertándote flores. Claro. Voulle poñer un mote a Marcus. Cando vexa. Vou empezar a chamar Maremonte. Vale. Vale. Sotomonte. Vale, Charles, ti tes algún plan? Pois non, así que creo que o que vou facer va ser sentarme en alguna cadeira ou se hai alguna mesa que estea con vistas á rúa, co meu libro, estar pendente un pouco o que pasa por aí, a ver se vexo algo un pouco estrano. Vale, quedaste a velas vir. Sí. Vale. Marina, ti entendo que forches a mercar e gardaches todo. Alguén ten algún plan antes da cea? Eu, a zona por onde estiven, eu estive na zona onde vai ser o baile e todo. Bueno, sí. A parte dos acantilados sí, logo a parte de abaixo en principio non son aí, son arriba. Sí, porque a primeira parte onde fun que fun ver en plan de ser fácil caer ou bailar e todo o rollo. Por se acaso houbera que fuxir ou houbera que escabuirse de alguna maneira, quedome un bo rato como planeando, en plan, se tuviéramos que fuxir do que me acordo a mellor ruta e tal, se houbera que esconderse, vin esta zona que xa empezaba probablemente a ter menos luz, esta zona que seríamos máis desapercibidos, ou planeando posibles rutas necesarias, por se pasar algo. Vale, entón vas dos acantilados a pensar plans B de escape en calquera caso. Por se acaso, vamos activando o arquetipo de Tactical Mind por se fixera falta, basicamente. Vale. Está ben. O resto do grupo, tedes algún plan para esta tarde? If ti vas a cea ao final? Sí, non, supoño que fago o tempo, estou na habitación un rato, prepárome, peitemo un pouco, supoño que mira a un pequeno espello destos que así que está como descascarillado por todos os lados, para facer un pouco algo de min. E nada, cando chegue a hora vai dirección a casa dos Wilson. Vale. Xa veredes que a xente pois xa se está tamén como acicalando, poñéndose os traxes e parece que empezan xa a carrexar todas as cousas para preparar a festa do mar. Mentre Sif vai a casa dos Wilsons a cear, Marina vai vixiar o mar. O resto quedades na taberna?
Ou vos ides achegando á zona da festa ou a algún lado? A ver, se empeza a festa, así que deixarei o libro na miña habitación, me pondrei o meu disfraz e me irei achegando. Non quero perder detalle. Vale? Marcus, que xa debe parecer unha árbore de tantas flores que se engadiu. Eu voltaría á taberna a ver se a festa comeza aí. E na taberna recollen bebidas e demais para levar para os acantilados. Botolles unha man. Vale? Pois ala, a carrexar. Eles Ah, encantados. que a festa é nos acantilados. Claro. Vaya. Entón, que levas o teu libro aos acantilados para ler ali? No, que non tivera vértixe. Entón non vas a ir á festa. Sí, vou. Pero do outro lado. Pero non te arrimes Claro. ao borde. Non, claro. A ver, non fai falla estar aí preto do borde. Vale, pois mentres ides un mirando como o resto van jardando as cousas, como Marcus colabora, Marina, faime unha tirada das túas tácticas. Das miñas tácticas, vale. Exacto. Bueno, se tiro 3, mellor. Como carajo... Ah, facías así, Bueno, pera. igual vas de sobrada e dices, me chaja cun. Bueno, mira, fago así. Taca. Ojo, se vos sobrada. Non máis 8. Dixen en plan de Vale. pa que olvidarasme Pois- que era o de 3 de 10. Sí. Pois cando estás atendendo ás posibles rutas de escape, a ver, en principio está complicado, vale? O sea, esas rochas de tanto golpeteo do mar, pois para apoiar teñen pouco. O que si teñen, claro, son as zonas das covas. Aí, sen saber canta profundidade teñen, en principio serían un bo sitio no que poñerse mentres a mareas non se pase de longo, claro. Pero bueno, sí que distinguirías dentro das seccións entre as rochas algunha que podría estar máis protexida, vale? Algún penedo que bloquea o mar e te poderías ocultar por detrás porque ten como unha especie oca por dentro, probablemente aí as gaivotas algunha vez aniñaron. Entón, pois bueno, terías algúns plans. O caso é que che parece ver que hai algo no mar, como unhas siluetas dentro da auga. Que me parecen? Pois Non son son de grandes. sombras alongadas. Pois quizás hai de distintos tamaños, algunha igual preto, é que como se moven as augas, pero bueno, entre o baileciño dirías 1,5 metros, 2,5 metros, non estás tan preto. Podería haber golfiños aquí. A sombra é un pouco máis escura. Voume posicionar dunha maneira en que poida velo mellor. Vas a chegarte ás rochas? Ou vas a subir Sí. o acantilado e intentar miralo dende arriba? Dende arriba podo ver mellor, pero pola distancia non vou definir ben a forma. Prefiro acercarme ás rochas. Non te arriscas a morrer. Vale, vas a chegarte ás rochas sen subirte nelas. Que resbalo vou co carallo. Entendo que aínda non te vas a subir, só a chegar o máximo que poidas. Claro. Vou de menos a máis, se fai falla. Vale, pois entendo que vas camiñando con tranquilidade ou con cuidado de non pisar onde non debes. E notas que cando te vas achegando parece que esas sombras se afastan ou se introducen máis no fondo. Co cal as perdes de vista. O movimento dime algo? Pois pola dirección na que desapareceron asumes que ou te detectaron ou notaron algo e fuxiron ou se esconderon. Pero foi moi rápido, en plan, é algo acuático. Sí. Dame mala espiña. Ahora mismo están loitando, como se din, 2 lobos na miña cabeza. O escéptico e o que está flipando. Pero... E os dos queren ir aí. Pero teño a sensación de que no momento álxido da festa teño que intentar estar pendente do mar.
Porque que veñan xusto agora e onte non viñeran, ninguén comente nada. Non sei por que teño a vibra de que ten que ver con que vai a ser a festa. Quizás a súa aparición é a que di cando ten que ser a festa. Vale. Entendo entón que te quedas ubicando ese sitio, pendente logo para a festa. Non sei se subirías os acantilados logo porque a festa ali, ou ti te quedarías por aquí un pouco retirada porque... Sería moi raro que eu me quedara fora. Pouco. Sobre todo porque quedei con alguén na festa e non cumplir a imaxe do grupo queda un pouco mancillada. Sobre todo se resulta que os nenos son dunha das familias importantes. Pero sí Vale. que deixo ubicada a zona de abaixo dende arriba en plan pa onde teño que mirar. E sigo lembrando o debuxo dos peixes saltando guiados polo libro. Desexando que pase. Fliparei, pero o debuxo tería sentido. Vale, pois mentres estás revisando a ver que raio biches e que puido ser iso, If, estás de cea. Cando chegas, cheira que recende, pero realmente os platos non teñen gran cantidade porque se van a reservar para a festa do mar. Co cal, te invitan. Ai, benvida! Que guapa ves! Moitas gracias. Moitas gracias pola invitación. E ben, podo botar unha man nalgo, non? Por na mesa, preparar algo. Ai, sí, podes axudarme a recoller aquel plato que ao final Bonnie dixo que ten demasiado que preparar ali e bueno, non vai vir a cea. Bonnie, quen é o teu home? Non, Bonnie é a miña filla, vai ser ela quen cante nas festas do mar. Entón, claro, está nerviosa, ela gustalle un pouco achegarse ao mar antes de cantar. Teño moita curiosidade por escoitar esa canción. Monta Ai, é xeite preciosa. faloume dela. Non poderías cantarme un anaco? Ai, non, eu non teño esa voz. Ela chega como... Non sei, uns tonos que eu non sabía nin que se podían facer, pero ela... Non sei, creo que ten un don. Si, esas cousas son... Parece que naces con elas. Sí, se eu che cantase, probablemente non podrías dormir esta noite. Sí. E nada, vou axudándolle a, pois nada, a preparar as cousas e tal. E tirolle da lengua, así en plan, a ver se conta algo da festa do mar, en plan... Escoitei que algo así como que facemos unhas ofrendas ao mar e o mesmo mar devólvenos moita máis cantidade do que ofrecemos. Sí, nos amosámoslle os nosos respectos ao mar, e entón o mar, pois, nos vendí con toda... Nos provee con tantos alimentos que podemos ir exportando e dándolle un bonito e recoñecido nome a Wick. E ves a un cativo que corre en círculos por aí. E gracias á raíña do mar, chámase Marina. Pois se me o santo ceo. Desconcentroute. Que iba a decir? Pois nada. Calo. Bueno, algo había. E ves que se achegan tamén 3 fillos dela, os maiores, Alec, Irving e Cameron. E ela chos presenta por se algún che interesa para casar. Son da nosa idade. Hai de varias idades por aí, desde 30, de 20 e pico, de... Bueno, de 20 e pico hai varios. Desde aí 23, 26 e 31. Supoño que a vida no mar é dura. Dende que facedes este tipo de ofrendas e os accidentes que non queremos nunca que pasen reducíronse Sí, hai anos había máis mortes no mar, hubo anos nos que incluso a pesca era moi complicada, a veces apenas volvíamos cun par de kilos a casa, era moi triste. Pero dende que facemos as festas do mar e a nai lle dá un pequeno capón, dende que Bonnie fai as festas do mar, as cousas van moito mellor.
Deixo caer algo así como en plan, non sei, agora Deus está da banda do pobo. Dan para tantear un pouco o nivel de compromiso religioso desta xente por onde anda. Bueno, podería ser que Deus por fin escoite con esa voz tan angelical que ten a miña Bonnie e por iso nos dea esta pesca tan boa. Pero bueno, nos lle agradecemos ao mar porque ao final é quen provee directamente, pero pode ser que sexa man de Deus que se achega a nós. E quen, se non podería ser? Ya, non sei, a min gustame pensar que en parte é algo da miña filla. Pensas que podería ter algún don celestial? Sería asombroso, en plan, incluso o mesmo o obispo da zona encantaría escoitar aí algo así. Pode ser. Ai, pois voulle preguntar a ver se o cree. Quizais o se fixa na miña nena nota algún aura celestial. E nada, pois non sei moi ben como tillares de lengua a esta xente. O que vou facer é, pois, nada, pois, manter a conversa, tratar de ser o máis educada que poida e agardar ata a celebración e escoitar esta Bonnie a ver que Vale. ocorre. Pois mentres estás aí na comida escoitas un... Non sei se me pilla, pero fai is. Ah, Bonnie está por aí na casa. Non, son un golfiño. E ves a un neno que ten unha aleta máis ou menos feita. Teño o traxe para bailar coa raíña do mar. ¡Ii! Eu achégome, sorríolle para gañarme a súa confianza e digo, que faremos na festa do mar? Estou un pouco nerviosa e gustaríame saber. Ti Seguro que tampouco ti es de aquí. non é a primeira vez nas festas. Podes ser a miña dama de honra que me achega ata a raíña do mar. Sería unha honra para min. Claro, o de o nome. Así que non sei como funcionan esas cousas, non sei o que tes que facer, pero ti me levas. Se ti mo pides, eu levareite. E podemos ir xa? É que non me apetece quedarme a lavar aquí a louza. Non sei, iso depende da túa nai. Se vou cunha persoa adulta e responsable non vai ter problema. Sí, ou se queres ir indo, eu podo quedarme e lavar a túa parte. É que me vai dicir que non podo ir só. E como Bonnie marchou, porque eu non rematara todavía o traxe de arroz, pois entón, pois... Agora podes levarme ti. Ademais, xa comin todo. E claro, Pois, como a raíña do mar non se lle pode facer esperar. se a túa nai non ten ningún inconveniente, pois eu lévote. Mami, diz que me pode levar, que me vixía e me coida. Asómase, vez? Sí? Se non pases pena, se queres, podo chegarme eu co neno, botareulle un ollo e estaría atenta. Ai, pois sí, porque aquí ao final nos revolve todo e temos máis que limpar en vez de máis axuda. E se rasca a cabeza. Así que se Moi- non che importa, Pois eu encantada. Moitas gracias pola cea, estuvo todo boísimo e non sei, no fondo, pois é moi bo en plan sentirse así un pouco ter un recibimento así cálido, chegar a unha zona no que é unha descoñecida. claro, para nós, se desexas quedarte aquí máis tempo, seremos moi felices, xa che dixen que me encantaría que houbera máis mulleres coas que compartir por aquí. Ademais, Sí. es moi amable e xa vexo que tes a Marca encantado. E nada, sorrío, despídome, collo da man a Marcus e tiramos por os acantilados. Bueno, o ves correteando, así que o colles cando podes, pero sí, irá un pouco en Sí. círculos contigo. Unha pregunta, estamos xa no atardecer, non? Porque a 7 da tarde, non sei se dependendo da época do ano.
Si, ali é que cean aí, pero a festa do mar van a facer un poquinho máis tarde, sobre as 9 ou así, xa despois de cear lixeiro. Xa, pero vai ser de noite, non? A celebración nocturna. Sí, máis ou menos. Aí está anoitecendo, así que queda o ceo super bonito. Un lusco-fusco naquelas zonas. Pois nada, Vale. supoño que o último que se ve o sorriso de Abe, non? Porque veo que ten un rasgo aquí que sintonizada coa oscuridade e vai aí con eno Sí, da man e mándase unha especie de sorriso creepy ao atardecer. Ahora vamos a xogar no meu terreo. Muajaja. Vale, pois, bueno, a nai se queda un pouco máis tranquila, pero de todas formas che di que vos veredes nun anaco cando rematen de recoller e os fillos tamén, e o marido. Vale, pois ti achegaste tamén ata os acantilados, supoño que afastándote para que o neno non faga cousas tolas. Sí, sí. Marcus, como vai o teu disfrace? Rompiches un pouco de tanto carrexar cervexas? Eu fago o primeiro viaxe e cando xe este así en plan onde vai ser a festa, poñome a xixar un pouco a quen está e a ver con quen podo andar de leria. Bueno, hai un montón de pescadores e hai moita xente que está ali xa preparada para o baile, hai xente que está nerviosa, hai xente que está preparando todas as comidas, é dicir, bueno, tens aquí tamén a taberneira que tamén está axudando a traer e estará por aí tamén Charles facendo que non axuda. Alguén que me chame a atención? Non sei, que buscarías? Pois alguén que non este preparando algo o sea, que eso, que non este poñendo comida, non este poñendo mesas, Charles. ou alguén que vai que vai a vestir. Van todos co traxe xa da festa. Sí, sí. Vale, A entón mellor estou algún facendo leva o un ridículo. mandil ou algo por riba para non manchalo, pero Está o párroco. sí. Vale, pois se non me xenían máis de interese, vou xunto ao párroco. Vale, pois te chegas a el. Benvido. Ben aliado. Alégrame ver a xuventude que se une ás festas. Outra cosa non, pero a xuventude de festa gustalle. Tamén tes razón. Quen tivera a xuventude perdida. Bueno, a todo hai que chegar, Ai, sí. E que tal, Pois gustache Wick? o que estou coñecendo de momento bastante ben, a verdade, é un sitio agradable. Vas quedar por aquí? O tempo necesario. Pois alégrome. Agardo que disfrutes das festas. Polo que oín o último quedou unha tempada, pero non sei que lle pasou, que liscou de contadiño. Bueno, de Eu penso contadiño. que volverá. A veces sintes cando hai algo que te deixa un vínculo nun lugar e volves. Diste? Sí, penso que sí. Pero por que liscou? Iso sí que non xo sei. Dixo que tiña que facer unhas xestións uns días e xa onde van uns días. Pero bueno, ás veces se complican, supoño. Jo, a verdade é que sí, bueno, por lo menos dixo que se iba a facer unhas xestións. Ti entendido que desaparecía de súpeto. Sí, bueno, pero... No, eu penso que sí que avisou, pero non a todo o mundo. Vou saber se me oculta algo. Podes facer unha tirada de perspicacia. Son bonas mentiras. Eso axudaríame a detectar se me están mentindo. Vamos a decir que sí. Tiro 3 en torno. Sí. Vale, 14. Bueno. Mentir, digamos que omite información. Ai, pai. Sabe que mentir é pecado, non? Ai, sí. Pero iso eu nunca minto. Xa, estaría feo. Que alguén Pero se se ti algún preocupase. momento mentises, podes vir a confesión e eu te absolvo. Algo A que verdade é confesar, que meu fillo? sería pecado, que sería unha pena que o pastor non axudase a un alma que busca ao seu amigo, non? Alguén que pode estar en perigo
e non lle sepa guiar cando pode axudar a esa outra persoa. Que me está querendo decir? Que os xóvenes non só valemos para a festa, sabemos navegar bastante ben no labirinto das palabras. E sei que non me está contando todo, e sei que sabe algo máis de Thomas, e gustaríame saber a verdade. Hai tempo que non sabemos dele, estamos moi preocupados. Pero ti entendes que hai segredos de confesión que eu non podo contar, Eu nos non confesaron. pido que lle confesar, eu pido saber onde está o meu amigo. Ai, non sei onde está. Pero eu non che vou dicir nada. Pero eu creo que había alguén aquí que lle chiscaba o ollo, entón esas cousas fanche volver. E supoño que ese que lle chiscaba o ollo era alguén importante. Ai, para el sí. E para o Bueno, pobo, supoño que para a aldea tamén. entendo. Esa persoa entendo que segue aquí, non liscou con el. Ah, por suposto, non, aquí no pobo non marchou ninguén. Alguén máis o sabía, o que sabe vostede? Ai, non creo. Ás veces me viña a preguntar cousas en confesión e claro, aí vas notando un pouco os intereses. Estábase como interesando máis por unha persoa, pero nunca lle dixo que... Ai, sí, pero eu xa sei cheirar esas cousas. Unha bagua que non saíra adiante, verdad? Exacto, así que seguramente estea desexando volver para ver o seu amor. Entendo. Ti és xoven, seguro que se non o sentiches aínda xa che chegará o momento e logo entenderalo. Sí, así non sempre estou a tempo de meterme a cura. Graciñas. Sí, o amor a Deus tamén é importante. E vai presinándose mentre escapas. E ti que, Charles? Eu nada, eu estou axudando. Sí, mirando que todos movan ben para a dereita e para a esquerda, que non se tropecen. Carde un pouco máis para lá. Sí, o papel moi ben. Levo, por se acaso, os meus guantes, por se en algún momento temos que facer isto do rappel, os levo no peto. Para non deixar probas se matas a alguén. Pero bueno, eu xa me puse a miña rede, todo caracterizado. Estou aí a ver, observando como se desenvolve a festa, un pouquiño afastado. Se chegamos que non sei se chegara aínda a procesión ou que sexa o grupo, o acantilado, eu observo pero dende o lado da terra. Estás mute. Ah, pois todas e todas escoitaredes, sobre todo If, porque ten máis preto. Un Raíña do mar! E levanto a mirada para atopar a ese personaxe misterioso que levamos tanto tempo querendo saber quen é. A raíña do mar quitou o moño. Aproveita o seu papel e como o moño lle fai, cando o solte lle fai ondas no pelo, aproveitou as ondas para facer como unha sorte de tiara de pelo todo ao redor. Hai que aproveitar o papel. Son as ondas do mar. Ali estou, de traxe pantalón branco e azul claro. Básicamente co conxunto de Thomas. Eso sí, notase que está arremetido para dentro o pantalón e que non leva a manga hasta aquí, senón que leva como doblada, ben doblada, non a refucida, mas non ben doblada por encima dos codos. Que non caia. Hai que ter os brazos libres. Non vai a ser. Pois ves como Mark se esconde detrás de If. Veña, fai de dama de honra. O que sexa que tes que facer. Eu trato de seguirlle un pouco o xogo e fago unha reverencia á raíña do mar, así en plan collendo a saya e facendo a típica inclinación, ¿no? Genuflexión. Aguanto a gargallada que está a puntiño de saír. Estou facendo caras de... Porque supoño que a miña expresión facial non é moi teatral precisamente, máis de pau seco. E nada, o que vou facer é buscar un bo sitio, ver onde está a xente colocándose,
para ter unha boa perspectiva de todo o temiña. Subides os acantilados, entón. Sí. Pois Mark ia darche a man, pero en realidad está demasiado hiperactivo como para só ter esa distancia de corda. Así que empeza a acelerarse. Ali é onde se baila, e ali é onde se coloca o peixe, e ali as cestas. Empeza a facer voz de guía acelerado. Abe está Todo empezando a arrepentirse de haber traído o rapaz. Non é o seu. A ver, Pois- déxame ver a aleta de golfiño, a ver como quedou. Un pouco Ves, chuchurría, pero Bueno. se mantén. Ah, Teño que tirar pero a que estas se pega. cordas. Sí. Xa Así che se dixen caio eu. de costas, volvo a poñerme de pé. Eso sí, a pobre aleta vai quedar feito un acordeón. Entón só podo facelo antes de que remate a festa, pero para o final. Sería unha pena. Sí, Mira, non caes. pero bueno, se pasa pois o final. Sempre mellor o caer de co ou caer de frente. Sí? Sí, mellor caer de cu. Porque así fas bomba. E levantaste rápido. O cu é duro. Pois ese señor debe ter o cu moi duro porque leva todo o rato sentado. E señala a Charles. Aí xa non podo aguantar e ríome. É que xa é demasiado, xa é acumulación. É como é toda a festa? Que vai pasando? Pois Bonnie ten que vir a cantar. Onde está Bonnie? E mentras canta, aparte de bailar, pasa algo. Bailamos moito rato. Ata os velliños aguantan moito rato. E despois imos todos para a cama e o día seguinte hai moito peixe. Vaya. E no mar pasa algo mentras Bonnie canta. Sí, as mareas cambian. A marea sube, a marea baixa máis rápido. Non sei moi ben os ritmos diso, pero a xente di que cambia. E logo os mariñeiros prepáranse todos e métense nos barcos porque vai haber boa pesca. E mentres os que non queremos ir a facer eses esforzos, bailamos aquí. Vaya. É que xa vin cousas no mar. Chases do mar preparando, sí. As selkies. Como? Miraches selkies. Porque ti es unha. Pois non sei, o mellor sí, pero non viñeron saludar. Porque Pero te sí dan que vin as vergonza. sombras. Pero se son as túas amigas, podes dicirlles ti que veñan. Pero cando isto non está forma non me fan caso. Ah, pois transfórmate. Pero entón non podería bailar contigo, debo un baile. Pero non podes transformarte un ratiño e logo volver. Canto aguanto un peixe fora do auga? Pois os golfiños un rato. Pero o golfiño non é un peixe. Jo, pero está no mar. Ti non és como un golfiño. Como é? Ti imaginaste a raíña do mar sen escamas? A que non? E os golfiños non teñen escamas. Entón Se te- este baile é de un peixe e un non peixe. Mira, unión. É o que se busca, non? Pois Eh, perfecto. E a túa amiga que é amiga de mamá tamén é unha señora do mar? Se o é, nunca mo dixo. Pero sacoume da casa para que non lavara a louza, así que é unha aliada. É boa muller. Podes confiar nela. E te mira de revirollo, Ida. Río falsamente así. E dixeron que había un rapaz aquí que estaba destinado a casar con Bonnie. Anda. E quen é? O das flores, A reviro para mirar quen é. Marcus. É quen dixo eso? A unha señora que é a cociñeira da taberna. A min non me gustaba Tomás para ela. Tomás tamén quería casar con ela.
Bonnie decía, estou ata a cona de Thomas, por que non paraba de preguntar todo o rato? Ele dicía que non me molestes, e el volvía, que non me molestes, e volvía. E así todo o rato, que pesado. A que sí? Sí, ese tipo de persoas poden ser bastante cargantes. Sí, entón... Non sei se Marcus era o tipo de Bonnie. Tamén fala moito. Pregunta menos, pero fala moito. Pero mentres non a moleste non pasa nada. E parece que molesta a todo o mundo por igual. Eso sí é certo. Pero logo, Thomas foise porque Bonnie non quixo casar con el. Non o sei. Pero era moi pesado. Así que se non está molestando, mellor. Verdade? É mellor así. Pero o mellor logo ven e xa se porta ben. O mellor como está reflexionando. O mellor só necesita unha charla dos seus amigos. Vos sodes os seus amigos? Nos coñecimos a Thomas. Tamén Pero é unha nós? criatura do mar. Poño cara desta así como moi teatral, como de dúbida. E o mellor sí. E non sei. É que son a reiña do mar, só sabes ti. Ah, non se pode dicir. Non moi alto. En collaleta, como pode simular. Entón o mellor Thomas tamén, pero non nolo contou. Ah. A min non me parecía. Bueno, mellor é porque despois me fadei porque era un pesado. Pero non che dixo nada de cando se iba. No, era moi amigo de papá. Papá seguro que sí que lle dixo. Porque primeiro viu de visita e falaba con papá, pero logo xa só quería falar con Bonnie. A ver se volverá para a festa. E así vemos que pasa. Con Vale. Marcus, con Thomas, chan, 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 chan. Vale. Entendo que estades todos por aí, así que asumindo que todos prestades mínima atención ás festas do mar ou o que vayan a empezar, podedes facer todos unha tirada de percepción e Marina ten un dado máis. Bueno, e ahora se poño de 10, mellor. Porque Eu son boba, tamén. puxen de 20. Sacaches un crítico. Además. ¡Uli! 17. Bueno. Vale. Pois prestades bastante atención, Charles, que parecía que estaba un pouco máis na berza, pois mira, estaba poñendo ollo en realidade. A Charles e o resto dalles un pouco máis a sensación de que todo o mundo se para, parece que por fin aparece Bonnie para cantar, pero ti, Marina, notas que Bonnie acaba, o sea, cheira moito a mar, acaba de saír dende unha zona dos acantilados, dende un anaco das rochas, que na parte final sí que parece que ven dende a praia, pero ti sabes que realmente parece que chegou dende as rochas e dos acantilados. Cantas sombras vim? 2 ou 3. Veo desa zona. Pudo haber vido desa zona? Sabes que viu dende a zona das rochas, pero xa dende a perspectiva non saberías exactamente de dende onde. Cando Así me ve, pon algunha cara? No. Sorrí a todo o mundo e ves que varias rapazas e rapaces se achegan rápido a ela, bueno, todo o mundo en xeral lle dá a benvida e invitan a todo o mundo pois a iniciar as festas. Co cal Bonnie se coloca no centro, vedes que se sube nunha rocha e empeza a facer uns sons que vos parece unha melodía preciosa, pero imos a supoñer que Eve, que está acostumada a traballar coas abellas, ten como unha sensación de que hai sons que non son perceptibles para os humanos de base e sente como unhas vibracións, como cando as abellas aletean preto, que teñen como a súa propia comunicación. Sinte que hai algo máis nesa música. Esa música non só é para as persoas, digamos, que estades aí. E van invitando a todo o mundo, pois, mentre ela canta,
A xente se queda como ensimismada, mirando, desfrutades moito desa canción, e tedes como unha sensación de paz, de felicidade, e cando ela parece que fai unha pausa, veis, achegan algunhas ofrendas de peixes preto dela, e as colocan detrás, como para ofrecerllas ao mar, e van comezando a danzar. As primeiras van como crecendo, ¿no? As primeiras danzas son como máis suaves, máis tranquilas, e logo xa se van animando un pouquiño ao ritmo dela. Vos animades a bailar, vos poñedes a petiscar, que queredes facer? Danzar. Bueno, a Marina collen a man, así que quero dicir, tiña un baile prometido. A mí non me queda outra, pero antes, cando empeza a Bonnie a facer os que escoito, sonidos tan agudos, conecto a mirada con Charles. Inquisitiva. Estás muteada. muteada. Soame a melodía esta que cantaba co que estaba escrito na nota. Non teñas toda a nota, pero podería ser. Os tons son moi agudos. Pois teño así como o ceño fruncido de pero sigo como observando. De vez en cando sí que se río de festa, pero estou como un pouco mosca. Intento achegarme de maneira casual e paso a nota a Charles, que a levaba eu. Vale? Queres revisar a nota mentres pos oído, entón? Sí, Vale. podo repetir a tirada ou... Sí, podes repetir a tirada e engadir un dado porque estás escoitando, estás comparando. Vale. E teño atención ao detalle. Ollo! Pois tes aquí un momento de inspiración e mentres miras a nota visualizas as partes que faltan como se foses completando, porque sí que hai borranchos, pero máis ou menos podes recrear, estás totalmente inspirado. E empezas como incluso fas correccións. As notas que parece que estaban aquí feitas non estaban encaixando exactamente, non estaban replicando ben a melodía. A nota está incompleta, vale? Pero sí que a melodía parece que ten un ritmo e incluso percibes que mentres ela canta escoitas o bater das ondas do mar contra a rocha como o seu mesmo ritmo. Pero como se estivera reaccionando ao mar a súa canción. Se houbera unha conexión, sí. Pois me achego a Marina e digo, notas como o mar se acompasa? E antes de empezar a festa había unhas 2 ou 3 sombras no mar, grandes. Tamaño humano un pouco máis. Ten ollo. Hai algo agora? Vas botar un ollo aos acantilados, señora Convertixe? Bueno, no, así como a lonxe. Pasa que me arrimei e saíron por... Voy a decir patas, pero por... colas. Vale, pois entón vas a intentar mirar por donde loxe, Dende lonxe, sí. vas a A ver, mirar pero moi bien. Penso que eso veríase algo moi evidente. Pois te asomas e o que ves antes de empezar a botarte para atrás son como as ondas rachan, hai bastante oleaxe, cando ela acelera un pouco o ritmo e cando non volve a ser suave. Parece como se a marea estivese subindo rapidamente e baixando. Mentres tanto collen a man de Marina Ui. e empezan a bailar. Isto bailase así! E bailas como o resto, pero máis agresivo. Mais modo rapaz hiperactivo. Sí. Eu podría intentar saber si esto hai algunha historia relacionada con todo isto na mitoloxía ou así. Bueno, podes Ou tirar, porque supoño que da lectura ao son hai un salto, pero bueno, vamos a ver que tal se che dá. Pero digo xa o ambiente. Si vexo ese compás de ondas, ela cantando, a xente como en sí misma bailando. Vale, proba. Vale, teño de coñecer o folclore. Ujú. Ai, 8.
Achis. Pois intentas facer memoria, pero igual é que te deixas levar demasiado pola festa. Xa o teu compañeiro de cervexas do outro día te está invitando a bailar e presentándoche a súa dona. E sí que por algún momento che viñeron moitas cousas á cabeza relacionadas co mar e con rituais, e non és capaz de destacar un por riba de outro, pero sí que tes a asociación de que, bueno, pois ás veces se di que ás veces hai persoas ou criaturas que chegan a vincularse tanto co mar que din que pode ser que teñan algún tipo de conexión, pero non caes en nada en concreto. Vale, pois quedo de barballada co tipo este. Recoñecendo a súa dona. El está presumindo da tatuaxe que levas, de que xa pertences a Wick. If, Eu aproveito para chegarme a, a, a Charles, porque que isto de está bailar, pálido. si non lle vai moito, e supoño que será unha única persoa que está aí un pouco máis allea ao que a celebración. En eses momentos, se estamos aí preto do acantilado, estamos un pouco distanciados do resto da xente e da música, pois empezo a contarlle todo o que nos contou agora Marcus, en plan a relación de Bonnie con Thomas, os rumores de que o nome de Marcus, non, de Thomas, que o nome de Marcus barásase para ser a próxima parella de Bonnie. E bueno, creo que temos que falar con esa muller. Non notas no aire como vibra, como parece que as mareas obedecen a súa vontade. Sabes, estás en ideas. Sí. Eu penso que hai algo que os pone en sintonía. Dende logo parece que ten algún tipo de don. Mentras a moza cantaba eu sentín como un benestar e unha paz extraordinaria, o sea que non penso que haya nada demoníaco nen maligno en todo isto. Pero que lle pasou a Thomas? Esa é a pregunta. Pensas que la o coñecía? Bueno, parece que todo o mundo o coñecía. Sí, polo que comentan, Thomas trataba de facerlle as beiras ou algo polo estilo. Non o teño moi claro. Todo isto contoume un neno, o sea, non... Pois sí, a ver se acaba a canción e podemos achegarnos a ela e falar un momento. A canción acaba en algún momento ou é unha canción infinita? Son varias cancións, pero supós que en algún momento se acabará. Os concertos teñen fin. Eu vos pregunto, queredes que acelere para que remate a aventura a media ou preferedes buscar outro día? Penso que é factible que se remate a media. A ver se é factible a media. Eu remataría. Pois dalle, si que es. Vale? Pois a festa sí que se vai alongando un chisquiño máis, pero en algún punto parece que a festa xa sigue sen a voz de Bonnie. É dicir, ela xa pode irse a beber un pouco de auga, pode librarse dos micros, e a xente xa está, algunha xa empeza a disfrutar da festa estilo Marcus, xa bebendo e entregándose á paixón do momento, e o resto pois están cociñando e demais, e vedes que hai como unhas cestas enormes que van levando os mariñeiros para os barcos. Así que queredes facer? Eu, despois de que de ver un pouco e que todo o mundo xa fixera o rigor de supoño que acercarse a Bonnie e tal, cando era vai querer de beber, eu acércome.
Vale. Achegades vos entón a Bonnie, que estes creo que tamén tiñen a idea. Así que lle dis? Buah, cantas como Sansos. Ah, gracias. Levo ensaiando moito para isto. Pois moi ben, increíble. A ti tamén che gusta cantar? Bueno, de gustar a saber hai un treito. Sí, A ti, se supoño che que sí. gusta e sabes, é toda unha virtude. Gracias. Vexo que a xente disfruta, entón, pois, iso dame forzas para repetir o ano seguinte. E ti disfrutas facendo? Sí, a min pareceme moi bonito. Non sei, sintóme útil, valorada. Alégrame moito de que Wick estea indo ben. Vale. E a canción é... O sea, saiu de ti, é creación túa? Sí, sí, é como unha inspiración, non sei. Ao estar aquí de cativa, supoño que, non sei, son melodías que están na miña cabeza. Casi parecía que o mar cantara a través de ti. Con eses sonidos tan agudos, lembrábame moito, ríome moito co teu irmão co dos golfiños, pero ese tipo de agudos tan demencialmente agudos, e nunca mellor dito, é como escoitar ese tipo de animais mariños que teñen esas voces tan agudas. Moitas gracias. É máis vindo da Raíña do Mar. Sinceramente, o teu irmão por un nome chamarame Raíña do Mar, pero penso que a ten na casa. Moitas gracias. É un placer que puderades vir donde, non sei, supoño que lonxe, porque todo está lonxe de aquí, compartir este momento connosco. Debería haber máis xente. Sí, estaría ben. Pero bueno, non pasa nada, estamos así a gusto tamén. Oxalá estivéramos todos. Perdiches alguén? Sinto. Non o Algo que sintas. superes, non? Se non é iso, é que estamos preocupados. Estou preocupada. Ah, por qué? Non sabes se está enfermo e se vai a curar ou algo? Non sei nin onde está. Ah, Tanto me falaron desta festa, tanto dixemos de compartila, e agora a ver que non está, ponme triste. pero de quen estás falando? El veu antes ca nós, el foi que nos falou da festa. Eu pensei que me toparía aquí con Tomás, pero sei que Ah. se foi, pero non nos dixo nada, non deixou recado. Ah, pois que raro. Sí, é certo que parece que leva uns días sen aparecer. Pero deixou todo, non? É tan raro, estou preocupada, Bonnie, estou preocupada. É como que me faltou algo para poder disfrutar todo o que quixera da festa. Bueno, supoño que coa xente que está aquí e as túas amizades e con Mark, pois será menos doloroso. Sí, está ben, pero sabes cando hai algo que non podes quitar da cabeza, que está ainda que sea nun recunchiño moi pequeno, está ti, e non podes deixar de escoitar ese engranaxe dando voltas e voltas e voltas. Sempre Te suxeita a man, notas que está un pouco temblorosa, pois agardo que poidas sentirte ben, quizáis aparezan uns días ou que ese tic-tic-tic poida desaparecer da túa cabeza. Noto as maus, miro as maus. Obviamente, estou como intentando guiala cos ollos. Ti estás ben, Bonnie? É que me deu moita pena o que dixeches e as retira. Non te preocupes. Sempre me preocupo. É a miña maneira de ser. Pero Eu non son de... había. Hoxe é o día de disfrutar. Unha nai nunha festa deixa de preocuparse polos seus fillos? Pero non era teu fillo, verdade? No,
de verme coa idade de poder ter a tomar como filla, anda. Non me conservo tan mal. Pero cando unha persoa de preocuparse, de cuidar como a min, sempre está aí. Podes disfrutar das cousas, pero sempre está aí. Eu preocúpome por todo o mundo. Bueno, quizás che poida traer algún plato ou algo que te axude. E ves que se afasta a buscar comida. Non quero forzala. Quero que vexa o que eu estou buscando con esta maneira de comportarme é que vexa que eu me preocupo, que estou preocupada, pero que tamén me preocupo por ela. Creo que conecto un pouco. Vale, pois ves que empeza a falar con máis xente e se anica un pouco para falar con Mark e Mark ven correndo con un pouco de peixe. Que majo eu, callo. Para ti, raíña do mar! E cando se anica un pouco move a aleta de golfiño. Grazas, querido, estás facendo un servicio excelente a raíña. Sí, eu tamén quero pescar pero sen ir ao mar. Ten que ser pescar. Para presumir cos meus irmáns. Sabes que hai unha maneira de pescar que non fai falta ir con cañas e nos barcos moito, verdad? Sí, pero meu pai díxome que roubarlo da cesta estaba mal. Non, Marc, falo do marisco. Sabes que... Ves o meu amigo Marcos? Ves de que vai vestido? De flor. Vale, imagino sin flores. Pero ves a forma? Iso é unha nasa. É como unha caixa que se pon no fondo do mar e algúns mariscos e ás veces tamén algún peixe métense dentro. E logo te tiras da caixa moito tempo despois están ali, tan panchos. E non tens que ir en barco, máis que para poñelas. Ves que se chega Marcus e colle da man. Ven comigo a pasear pola praia. Perdón, Marcus. Raparigo, pero para que poda coller, antes hai que iscar e meterle un trago á cervexa. Dame a min tamén a quiscar. Colle un vaso de auga. Toma. E chámase iscar, que é cando pos a carnada na nasa para que veñan os peixes. Os peixes non veñen a unha nasa porque sí. Teño que meterche carne aí dentro? Carne non, os peixes non comen carne. Carnaza. Carnada. Eso, dame. Diso eu cho meto dentro. Sabes cal é a carnada dos peixes? A trapallada que tiran meus pais por aí polo chan. Non, peixes. Que peixe? Os Se quero chinchos. coller o marisco máis grande do mundo, que teño que meter de carnada? Os chinchos gustan moito. Pero a ti ou as criaturas que imos atrapar? Digamos que ambos. Pero tes que portarte ben porque temos que atrapar os bichos, non o tes que comer ti. Pero onde me levas? A atrapar marisco. Tes que quedarte medio enterrado na area. Vale. E te tira da man. Miro para Marina como dicindo non sei que clase de plan é este. Revolvo a mirada con cara de pánico, en plan, non pretendía isto. E quedo así tirado na área. A tomar o sol hasta mañá. Estou un pouco perjudicado. Desde dobra xa non se levanta máis. Resaca na orilla. Pois mentres estás aí, como non te afundes, o neno te bota un poquinho de arena polos lados para que enterre un pouco as esquinas, polo menos. Marc, recorda, hai que iscar. Tráeme outra. Vou! E vai correndo para buscarche outra. E o resto que facedes? Aparte de vender a Marcus. Que eu quería, non sei, tratar de sacarlle algo á rapaza esta, pero non sei por onde meter a man. A ver, iso está feo. Non, iso non. Pois te dirás, xa al ser solís todo o grupo. Non son Algo- menos libros. Algún de vos falou se amigou co pai? Non. Porque
o rapaz dixo que Tomás primeiro falaba moito co pai, que se fixeran moi amigos, e que logo foi cando tirou para a Bonnie. Eu creo que vou aproveitar a escuridade, as sombras e o baile a xente para tratar de achegarme de seguir a Bonnie, a eses grupiños de xentos que se está chegando, para ver se trata de escoitar algo das conversas, se fala da conversación con Marina ou calquera cousa que os poda chamar a atención. Vale, se pos oído, pois repetirá moito que lle dan a noraboa e demais. Ela parece que destaca que está un pouco cansa, así que quere retirarse xa para casa. Vale, pois aproveito ese momento para seguila cando de camiño a casa, manténdose un pouco a distancia. Vale, pois ela empeza un pouquiño a despedirse da xente e a irse afastando. Avisas as túas compañeiras? Ou, bueno, supoño que Charles que iba a ir hacia aí verá que Bonnie tamén marcha. Eu a Pois- seguiría. Dende lonxe. Vale, If aproveita que se mimetiza coa escuridade para poder estar menos lonxe. Vai máis preto, non? E logo vas ti máis a distancia. Realmente, Marcus xa está por ali plantado polo camiño. Marina, ti que fas? A ver, tampouco quero que Marcus afogue. O sea, se a marea está cambiante, estou un pouco tal, e estou pendente un pouquiño, vexo que os meus compañeros xa van para lá, que ese frente me parece cuberto. Estou pendente do mar. De se entre o momento en que a festa esa compasa a marea e que ouvín as sombras e todo eso, e que ven a pesca pasa algo. Que como o pobo non está, non ve. Vas intentar agora, mentres todos marchan con Bonnie, fixarte no mar. Vale, pois fai unha tirada de percepción. Esta sí que me da que vai ser a pelo. Porque... non creo que che poida vender que como esta información a saquei do rapaz e todo eso, o polo de coñecer os informantes. Bueno, podes engadir un dado se queres, porque realmente estás mirando o mar, tamén estiveches antes revisando as mareas e demais, podes usar a táctica. Guai. 8. Pero non estás moi inspirada, está todo bastante escuro e non se ve. E tes esa sensación esta de que hai algo raro nas augas, pero non ves que. Vou terminar baixando. Porque claro, a sensación... O persoaxe non sabe, en plan, de tirei unha merda de tirada. É un... Dende aquí non vexo, pero ten que pasar algo. E como teño a excusa de que na orilla están estes dous, Vas a baixar co grupo. vou baixar Aquí por onde para Marcus. ver o mar. Por onde Mark e Marcus. Vale, E vou fozar. pois vedes a un neno correndo. Isca! E vai hacia Nasa. Tucho eu! E che intenta tirar. Ui, caeu máis por fora que por dentro. Agora vamos a trepar un marisco máis grande. Había una vez un pez. Non, moitos peixes. Ah, é verdade, perdón. Mira, ven Bonnie por aí. E vai o rapaz correndo hacia ela. E ves que lle dá uns agarimos e lle di que se vai a ir a descansar un pouquichiño. El dille que ten que ir a buscar máis isca para que aparezan mariscos máis grandes, pero que logo vai a estar con ela. Eu cando vai mano por aí como que me levanto rápido, me sacudo e intento parecer formal. Boas horas. Todo formal que pode ser un home disfrazado de nas. Che de arena. Pois te saúda. Non sei se queredes falar con ela, senón ela vai tirar pa casa. Que teña boa noite, unha pena que non siga un pouco máis na festa. Estou cansada da voz.
Normal. O seu irmán é un pouco intenso e... entendo Marcus. que... Sí? Non din que o tomillo é bo para a voz? Sí? Non o mel. quedaste? Tras de todo. Denotando totalmente aí, esa señora ten mel. Non podo guiñarche o ollo máis descaradamente. Pois... Para min non vale. La Bonnie acaba de cantar maravillosamente, ten que ter a gorxa destrozada. Bueno, sí, si me permite como agasallo de agradecemento pola acollida que tivemos no pobo, podería prepararlle unha infusión con tomillo. Ah, claro, gracias. Podo levala e a tomo na casa? O problema é que aquí non teño como facela. Bueno, pois non se preocupe, eu xa descanso en casa. Moi a mañá vas ter voz ninguna, se non coidas ben. De verdade, Tendo un rapaz que ten as cousas para facela, de aproveite. verdade. Bueno, non pasa nada, xa non teño que cantar mañá, xa... Tomo un pouco de tomiño na casa se teño. Que seguro que sí. Moita sorte co teu amigo. Grazas, Bonnie. Empeza a afastarse. Bonnie, Sí? se escoitaras algo, contaríasmo? Fai unha tirada de perspicacia. Warden of the Helpless? Sí. Tenía ganas de usarlo. Oito. Pois non sei se os restos están prestando atención ás seccións de Bonnie. Eu, si, iba a decir se podo tirar eu tamén co de... Que o que teño desde perspicacia. Non sei que... 15. Pois notas que lle treme a voz, lle tremen as mans e fai un xesto como de despedirse agardando que na oscuridade pareza un simple adeus e empeza a acelerar marchando de aí. Está moi nerviosa e prácticamente pensas que vai chorar. Non quero ser eu que che des malas noticias, pero creo que non che vai dicir nada. Tiña que intentalo, penso que este é o fío. Pero está claro que ele é o fío, está claro que ten moitísimo medo. O único Intento. que se lle ve é tremer e respostas... Vagas. Intento facer que confíe en min, pero non termino de conectar. Pois Non creo que estaba sea tan intentando fácil. conectarte a ti. Como eso, futuro marido. O que? Non escoitaches, non estando Thomas, ti eres como que o que postulan para casarse con ela. Eu non postulei nada, que dis? O que te postulan. Xa fan os máis, parece ser. Pero, por que eu? Eu que sei, simplemente intentei aproveitar. O problema é que temos un fío para onde tirar de Thomas, e Thomas é o único fío que temos para o libro, botando de contas de que en algún momento conseguirá souber algo, porque temos cero fío para o libro. Vaya. Sei que a Bonnie non soportaba a Thomas porque era moi preguntón, por eso intento non tirar por preguntas. Intento cazarlle o sentimento. A ver se consigo que conecte comigo por pena. Se conecta así co mar, ten que ter unha sensibilidade especial. Intento conectar con ela, pero non son o mar, por moito que o rapazo pense.
Tara, ti crees que a teñen obrigada a facer todo isto? Non, penso que o fai porque ela quere, porque teño a sensación de que é unha rapaza destas que non ten unha gran autoestima e sentirse útil a fai sentirse ben. Supoño que iso é o que lle venderon. A xente así é a única maneira que ten de sentirse valorada, sendo útil para os demais. Algúnas mátanse a traballar, outras teñen dones que poden usar unha vez. Que este así tan cabide baixa pode ser tamén, ademais de que teño a sensación de que se siente culpable porque xa acabou a súa utilidade ata dentro dun ano. Agora que lle queda? Cuidar do rapaz? Pero aquí hai algo. Non a sinto triste, non só triste, sabe algo e ten medo de contalo. O que significa que por esta familia e por a que se foi Thomas ou lle pasou algo. Sabes o que me dá a pensar? Que? Que tal vez Thomas non fose o primeiro, nin eu serei o último. Non o sei. Pero se hai, non sei se te lembras, pero hai moi poucas mulleres. Así que esta sociedade, pois igual que todas, por desgracia, será... Teño a sensación de que é moi patriarcal, máis do normal incluso. Así que quen fai e desfai, fora dos rumores que circulan por aí, son os pais. E que sentido ten entón, se a maioría son homes, encoller aos primeiros estranxeiros que veñen como maridos desa rapaza? Non temos idea deste lugar, non temos idea do mar. Non, un voto de contas facendo unha xeralidade con respecto aos povos tan aillados, de que precisan xente nova para non estarse casando e tendo fillos uns con outros todo o rato. Eso remata mal. Os nenos terminan saindo mal. E un pobo grande tamén atrae máis xente, entón vai facendo a roda. E se tiñan a Thomas para casar con ela e el non quixo ou ela non quixo, que parece ser que ela non o aturaba, pero tampouco non me dixeron Bonnie non quería casar con el, foi un Bonnie non o aturaba. Ti crees que Bonnie se atrevería a decir que non en algún momento? Eu penso que non. Entón, se alguén fai e desfai estas cousas, van ser os pais. E non vexo a nai moi que leva a voz cantante. E de quen se fixo amigo Thomas é do pai. E do pai non sabemos nada. Eu falei con el no porto. E que tal? Que sensación che deu? Había un home cun barco. Dixo que ao principio, cando Thomas desapareceu, el enfadouse porque pensou que deixara o traballo. Sin embargo, o seu compañeiro preocupouse. Non estou mezclando, verdad? Estou dicindo no orden que toca. Sí. Vale. O sea, o que se enfadou foi o pai de Bonnie e o outro foi o que se preocupou. O pai enfadouse. Deuche a sensación de que ese enfado iba de acordo coas razóns que el dicía? Usouche a excusa? Na verdade, nun principio parecía sincero. Ao final é un home que che deixa tirado no traballo e parecía que Thomas era un home bastante eficiente. Pois entón, A hora que me contas que por riba se iba a casar coa súa filla, que é como a chamana deste lugar, pois pijou no pos. é que non te das conta? Dous homes que chegan novos e os dous os emparellan, incluso sin sabelo eles, con ela. Non con outra, con ela. Por iso che digo que non ten moito sentido. Non hai ninguén como especial no pobo como para seguir a estirpe de xente prodixiosa. E foste desos dous que máis intentaste desconectar co pobo. Ti fuches o que máis conectou ca xente dos barcos, ca xente da pé, cos homes do pobo, igual que Thomas. Poderían haber escollido a Charles, pero escolleron a ti.
Bueno, non sei cantas opcións había cando estaba aquí Thomas, pero neste caso... O de fora era el. Yo de fora sodes vos os dous. É o único que vexo que compartides como para chegar a eso, pero estou esbardallando. Simplemente son teorías que me van vindo á cabeza, posibilidades tolas. Ás veces contoas así en alto por se algo lle fai clic a alguén máis. Ou busco algo lle ten sentido, ou vedes unha conexión que eu non vexo. Sí, Por agora temos a Bonnie, pero non a podemos agasallar a preguntas porque entón vamos a ir mal. O Hai que saber como párroco facelo. intentaba ocultarme información. Ao final díxome iso que, bueno, ahora xa sabemos quen é, pero que tiña a unha persoa que estaba namorado. Pero pareceume raro que non confesou que estivera namorado. Simplemente me dixo que facía moitas preguntas sobre esa persoa, que evidentemente ahora sabemos que é bon. Así que tamén lle preguntaba ao párroco sobre ela. Parece que el tamén se deu conta que Bonnie era o fío, o que pasa que non polo mesma razón que a nós. Bueno, ele é do pobo, debería saber que estaba aparte de párroco, se iban a casar. Eu penso que nin sequera Thomas sabía de todo que se iban casar. O mellor tampouco lle dixeron directamente, simplemente dixeron este para casar coa Bonnie. Bueno, eu tampouco sabía que era o seguinte candidato. Xa. Eu penso que a que vai pasar a noite en vela hoxe vou ser eu. Xúntate co resto, contalle todo o que foi pasando. Eu quero ver o mar. Non tardarei en ir a pola corda. Non quero deixar pasar máis tempo. Pero quero ver se pasa algo pola noite. Algo ten que pasar para que de pronto mañá a primeira hora os peixes estén amontosos. Quero ver que é. Simplemente porque Bonnie provocou oleaxe para que se acercan ou é outra cousa? Chegados a este punto creo que é bastante coherente que sepamos onde estamos, teñamos algunha forma de toparnos rápido por se pasa calquer cousa. Eu vou estar aquí. E cando baixa a marea podedesme seguir dende aquí coa pola corda. Eu estarei do outro lado. Ten cuidado. Intentarei, non?